facendo aí? Outra vez. Xa hai lío, Ruidos extraños, no que outra anda vez. aí. Ai, Lidia, que veñen pa aquí. Todos os días. Non nos mires. Non nos miro, pero veñen direitiños. Como non nos mires? Están aí detrás. E fai como que non existe. Non, si xa fago, pero mira como se chegan. Nada, Ai, que veñen, que veñen, que veñen, que veñen. Vai pala, vai pala, vai pala. non vai con nós. E que fago, disimulo? Sí, ti Como, disimula. así, así? Así pa outro Ai, lado. que están pasando por Con aí. nós non vai. Que nos levan tamén, pa que tiñamos que vir hoxe a facer ningún chamamento deste tipo. A ti é que estas cousas gustan, Lidia, pero a min... A min gustame. Sí, non estás na tua salsa. Ai, non mires, pa outro lado, pa outro lado. Bueno, pero mal non fa, muller. Home, mal non fan. Son ánimas solos, son O que se ánimas. conta é que te levan cara ao outro lado. Eu aínda, se podo quedar aquí un chisquiño máis... Ui, Por cuidado, eso cuidado. non miramos. Pa baixo, veña. Hai quen se tira ao chan e todo, eh? Sí, señora. Podemos Ai, ai, tirar... ai, ai, Ves, se ai. nos tiramos ao chan xa non nos miramos. Iso estaba pensando, hola Lidia. Hola, que tal? Estaba pensando xustamente en tirarme ao chan, sí. Non mires, Pois Juan, que non non mires. mires. Non pasa É unha nada que medida polo San efectiva. Maín, eu non sei se aparecen as ánimas, pero Lidia Mariño sempre aparece no que gana aí. Boa tarde, Lidia, como estás? Boa tarde, Juan. Que a Santa Compaña comeza a transitar a noite de defuntos, non? Sí, señora, a partir da noite de defuntos é cando día a nosa tradición que comeza a aparecer a Santa Compaña, por iso estou eu aquí para explicarvos a ver como hai que facer. É que hoxe díxome que nos ia aprender a todos como un ritual ancestral de protección para evitar que nos leven con eles cara ao máis alá, porque se podemos quedar aquí un anaquiño máis, aínda queremos ter festa para rato. Pero que se nos adiantou, non houbo moita coordinación e a Santa Compaña xa temos aquí. Despois sí que faremos, non? Un ritual para pasar a noite de defuntos sen ningún tipo de perigo. Non só para protexerse delas, senón que con ese ritual incluso poderíamos interactuar con elas se queremos preguntarlle algo. Para axudarlles, non? Sí, claro, señor. por o mellor queda algunha conta pendente e podemos facilitar que Exactamente. esa Ah, sí. persoa trascenda. Para falar Porque con eles. non podemos falar agora mesmo con eles. Non, porque Non. se nos poñemos a falar agora igual nos levan. Eu quería Entón, preguntar despois- que blanqueante empregan porque as sábanas son impresionantes, ¿eh? Pero lavadora, algún produto especial? Quen sabe? Ai, salvado Que pola pasa aí? campa. E quen chama ahora? Ao final é como unha comitiva, non? É unha E comitiva o pobriño que vai, o vivo que vai diante... Están chamando. Ese é o Está que soando o peor teléfono. leva. Vamos Sí, con el teléfono, oyes? con el teléfono que... Igual é Seguro, duro, vale, vale, xa vale. vai. Nos seguimos coa antropóloga Lidia Mariño que nos vai falar das lendas do Samaín e da relación da Santa Compaña coa noite de defuntos. Si, estás un pouco na beira, vente pa cá. Sí. Estás aí que sin ni dentro nin fora. Vente, vente aí, No círculo. Pero ti dixeche que había un xeito de zafarnos da Santa Compaña. Non sei se ti señor. estás Falar con medio, eles. ti estás medio zafado, nos estamos zafadas. Estamos todos afados que estamos todos Sí, dentro. vale. Primeiro paso, facer un círculo no chan, vale? Podémoslo dibuixar con unha ramiña de oliveira bendita, isto é fricada de antropóloga, levar no peto unha ramiña Vale. de oliveira Quen a bendita. bendiciu? Como facemos isto? Podes ou que che bendiga o cura directamente ou facer trampa, como fixen eu, que é no adro das igrexas moitas veces medran oliveiras. Entonces, esas xa están Xa son Esas sagradas. están benditas. Exactamente, colles unha poliña e xa está, xa non tens que falar Xa non tes que pasar o trámite. Non tens que explicarlle nada, efectivamente. Entón, na terra, Facíase un círculo. Importantísimo. Isto contoume unha velliña, quedoume grabado. O círculo non se pecha de todo. Déixase claro, para que sempre- poidas sair. Exacto. Esa velliña dixome, o círculo é tan potente que sí, a Santa Compaña non pode entrar, Pero ti non pero é podes que saír. entonces ti non vas a poder sair, vas ter que chamar a un cura para que che saque. Entonces, hai que deixar un anaquiño que acompaña, non o vai ver, Será pero nos para vamos a tanto. saber. Ademais, hai poucos curas Vale, agora. vale. Foi unha das túas informantes, así que nos eso imos con iso ata o final. Aparte era unha muller moi maior, tiña 89 anos e tal, e Ten dixo todo con sentido. convencimento que digo, Sí. vale, Se o vale. círculo é infranqueable de fora Dende para logo. dentro, tamén ao revés. Eu vexo Deixamos un anaquiño, polo que poida deixamos un pasar. anaquiño, Aí, un vale? chispín. E despois... Porque unha pequena pregunta, A unha ver. vez que pasa Santa Compaña, se nos facemos o circo e salimos, Que non podes, que a forza Vale. te impide, Veña. quedas dentro atrapado. o que hai? Ves que ven... É que non lle gusta creer, non lle gusta creer. Todo o círculo, E despois- con esa pequena abertura. Entón, Chámase Círculo de Salomón porque dentro vamos a dibuixar unha estrela de 5 puntas. Estas que se asocian co satanismo normalmente, pero non. Ai, que mal rollo É un todo. símbolo de protección, vale? E facémolo un solo trazo. O sea, chas. Non podemos levantalo ao pau. Exactamente. como sería? Podes aquí nunhas intentar esquinas- facelo? A Sí, ver, dun solo imagínate. trazo. Eu faría máis Mira, tes aquí, por exemplo... vale, para- genial, sí. estupendo. Bendecíchela. Eu vou facer o buratiño máis pequeno, non para que me xe máis cómodo. Aguanta, Vale, por sí, favor. sí. Vale? Eu fago o círculo ao redor meu, vale? Vale. Que é máis cómodo. Líbrase ela e o resto. Ai, Deixa o aí caché. aberto. Ai, si vos Moi deixo ben. vos foro. Sí, Vale? E entonces despois, estrela de 5 puntas sen levantar. Ai.
Vale, métome dentro. Da E aquí estrela. xa, inda que veña a Santa Compaña, eu estou protexida, entón podo preguntarlles, a ver, por que estades penando? Por que ainda non marchastedes para outro lado? Entonces o normal é que me contesten, pois ou calquén lle moveu os marcos, ou que deixaron unha misa Tiña asuntos pendente, pendentes. Pero ou porque, que claro, pasou isto algo. reforza un poquinho a teoría de que a morte non é... o sea, que é un trámite, digamos, que no momento no que faleces non apareces directamente no máis alá, senón que tes que transitar, ou como é isto? Para os exactamente? antigos había que facer un camiño, non Un era camiño. morrer e aparezo no outro lado, senón que había que facer un Ata camiño. despois de mortos hai que seguir traballando. Tamén che digo que descanse en paz, bueno, cando leguedes, que cando chegue descansarei, non? Porque... A vida é complicada. Caramba. Hai que recorrer un camiño. De feito, nas nosas lendas, o camiño remata no mar. É unha illa no medio do mar, o máis alá. Para os antigos, moito antes do cristianismo, Claro, era unha porque illa no medio no do mar. mar é onde se pon o sol, entón eles entendían que aí estaba o fin do mundo. Aí está. Eso de ver como o sol se pon no mar, eso quere decir que os lugar onde se pon o sol, se o sol o próximo día volve a nacer, onde se pon é o lugar dos mortos, onde nace o lugar dos vivos. Entonces é ese ciclo eterno, ¿no? Entonces, pois as Ese almas... camiñar, canto pode durar? Porque empezan 10.000 en pasos diarios en é defuntos, pero recomendable. cando remata. Na época oscura do ano, que lle chamamos os antropólogos, o sea, toda a parte escura do ano, cando fai frío, cando os días son curtos e tal, é tempo de ánimas. De feito, as ánimas esconxúranse co entroido. O entroido, por iso, é algo tan ruidoso. Claro. Dice que aí é Para cando espantalas. esconxuramos as ánimas que xa se acabou o seu tempo e teñen que marchar elas para que poda ser tempo de vivos, podan ver a primavera, a fertilidade e todo iso. Entonces, agora, xusto entramos na época oscura, de momento vamos convivir con eles un bo anaquiño hasta Pois camiñan con mal tempo, eh? Pero non Xusto ves que- escollen o camiño, é unha penitencia. Efectivamente, que normalmente é algo que tes que penar, vas tardar máis en facer o percorrido segundo as cousas que teñas que penar, eso é o que se sole dicir. Lidia, como antropóloga, como podemos explicar que a Santa Compaña non faga aparicións dende que existen os teléfonos con cámara? Ah, pero eu tamén me fago esas preguntas. Tes a resposta. Teño as miñas, non sei se son, pero bueno. As informantes repiten moitísimo, pero é que os coito tanto que eu tiña que preguntar, isto ten que vir de algo. Desde que veo a luz eléctrica, non hai Santa Compaña. Eso repítencho Porque constantemente. antes ian con fachos, suponse, non? Ou con cirios, como ian Claro, iluminando? para ilumearse polos Porque a camiños xente iban dicía con que vía fachos. luceciñas, non? Exacto. Era a comitiva A que xente ia cos realmente cirios. o que vía era luces. A xente diche, vía luces pequeniñas. Hai xente que as vía polos camiños e xente que as vía polo ceo. Bueno, pois hai dúas cousas que é verdad que desapareceron coa luz eléctrica, que están relacionadas. Unha, os vagalumes. Os vagalumes, os lucecús, luciérnagas en castelán, desde que hai luz eléctrica casi non se ven. Antes víanse moitísimas. En todas as culturas están relacionadas cos almas dos defuntos. Crese que cando aparecen moitas luciérnagas son as almas dos defuntos porque vai haber un difunto. Cando aparecen polo ceo, outra cousa que non se ve desde que hai luz eléctrica, a Vía Láctea. E as estrelas moitas veces non se ven nas cidades, é imposible. Pero a Vía verlas. Láctea, en todas as culturas tamén, en a nosa incluída, nos decimos que a Vía Láctea remata en Santo André de Teixido, porque a Santa Compaña vai hasta ali levando as almas dos defuntos que non fixeron a peregrinaxe en vida. E a Santa Compaña non se ve desde que hai luz eléctrica. O sea que eles falaban de cousas que é certo que agora Sí, non que se ven. ten o seu sentido así pero non se lles explicadas. ve. Exactamente.